benvidos de novo a Falemos de Literatura. Hoxe vou falar da narrativa de posguerra. Igual que no capítulo anterior, que falamos da poesía de posguerra, vou facer unhas pinceladas sobre os grandes autores que publicaron obra a partir dos anos 50. Pero antes teño que referirme tamén, como no caso da poesía, á narrativa que se publicou no exilio. Referireime fundamentalmente a Ramón de Valenzuela Otero e a Silvio Santiago. Ramón de Valenzuela Otero ten que exiliarse por motivos políticos e publica obras como Non agardei por ninguén, Era tempo de apandar ou Naranxo. Nas dúas primeiras refírese á súa peripecia vital, á súa peripecia biográfica, que ten que fuxir das poutas do falanxismo para conseguir salvar a vida. Por lo tanto, estámonos a referir a obras de tipo fundamentalmente autobiográfico. No caso de Silvio Santiago, publica Villar de Vós en 1961, que é unha obra que nos lembra bastante a Memorias dun neno labrego de Neira Vilas, que tamén se publica neste mesmo ano, e a novela O silencio redimido. É unha obra autobiográfica tamén, na cal Silvio Santiago nos conta como foi o proceso de detención, de fuxida a través de Portugal e despois de Portugal a América para escapar tamén, como no caso de Valenzuela Otero, da persecución franquista. Realmente non as consideraría grandes obras da literatura, pero teñen o valor de ser o testemunho de persoas que sufriron en primeira persoa peripecias dramáticas e que temeron en todo momento pola súa vida. Xa no interior de Galiza, no que é a Galiza do interior, a primeira novela que se vai publicar na posguerra é, como xa dixen no capítulo anterior, unha novela de Ricardo Carballo Calero que se titula A xente da Barreira. É unha obra que segue un pouco a liña da obra narrativa da Xeración Nós, concretamente de Otero Pedrayo. A temática da obra é a decadencia dunha familia fidalga. Os grandes narradores da posguerra galega, da posguerra en Galiza, serían Ánxel Fole, Álvaro Cunqueiro, Blanco Amor e tamén Neira Vilas. Ánxel Fole é un escritor que naceu en Lugo e que se vinculou co galeguismo nos anos de mocidade, incluso creou unha revista na cidade de Lugo titulada Yunque, e rematada a guerra fuxiu por medo, por cuestións políticas, por escapar un pouco do que era a súa cidade natal e tamén por motivos económicos para o interior da provincia de Lugo e pasou ali varios anos nas estribacións do Courel, en Quiroga, no Incio, etc. Ata o ano 54 que voltará a Lugo. Realmente esta experiencia vital no caso de Ánxel Fole vai ser moi importante porque os primeiros libros que publica, concretamente A luz do candil, que o publica no ano 53, que é un libro maravilloso que contén 14 relatos, e Terra Brava son libros de contos, de relatos que están ambientados precisamente no rural, no interior de Galiza e nestas zonas, como dicía antes, de Quiroga, o Courel, etc. E aí reflicte Ánxel Fole a maneira de vivir da xente, o que se chama Galicia material e o que se chama tamén a Galicia inmaterial, non? É dicir, as súas crenzas, supersticións, premonicións, a psicoloxía do home popular, incluso a lingua que emprega e a lingua propia da comarca. Eu recomendaría a todo o mundo, sobre todo, a lectura de A luz do candil, que contén relatos extraordinarios, moitos deles con elementos humorísticos extraordinarios. Estou a falar, por exemplo, de relatos como Os defuntos falaban castelao, ou O documento, ou A caixa do morto, etc. etc. Realmente o artificio que utiliza Ánxel Fole nestes dous primeiros libros é, no primeiro caso, uns fidalgos, 4 fidalgos que se quedan illados unha noite de inverno nunha torre. E como eu digo aos meus alumnos, que daquela non tiñan televisión, nin tiñan internet, tiñan que matar o tempo contando contos. Entón, realmente, o que fai Ánxel Fole de unha maneira reproducir estes contos. Un artificio similar vai utilizar en Terra Brava e tamén, utiliza a excusa de encontrar un cartapacio, un cartafol, se queremos unha carpeta cunha serie de relatos sobre contos. Outras obras de Ánxel Fole serían Contos da néboa ou Historias que ninguén cree, que xa son obras dos anos 70, dos anos 80, situadas máis no ambiente urbano.
Ángel Fole entrou na Academia Galega no ano 1963 cun discurso sobre a figura de Castelao. Realmente é un discurso autocensurado, un discurso absolutamente mutilado, non? Pódenos chamar a atención que no ano 63 alguén ouse facer un discurso público sobre a figura de Castelao, pero realmente é un discurso no que só se fala da parte, digamos, políticamente correcta da figura de Castelao. Tamén escribe unha obra de teatro que se titula Pauto do Demo. Álvaro Cunqueiro, outro dos escritores importantes da posguerra, nace en Mondoñedo no ano 1911, e realmente a súa obra podémola dividir en dous grupos. Por un lado, que son semblanzas de personaxes populares, a escola de menciñeiros, xente de aquí e da colá, os outros feirantes, realmente son 113 relatos, aínda que non, moitas veces non se pode dicir relatos, son semblanzas de personaxes populares. De feito, moitos deles aparecen referidos polo seu nome e o lugar de procedencia, polo seu nome e o seu alcume, etc. E despois tamén temos o que se consideran as obras maiores de Cunqueiro, que serían Merlín e Familia, as Crónicas do Sochantre e Se o vello Sinbad volvese ás illas. O que fai Cunqueiro é combinar de alguna maneira, digamos, os mitos, como no caso de Merlín, ou personaxes míticos ou mitolóxicos, no caso de Sinbad, das Mil e unha noites, e de alguna maneira galeguizalos ou combinalos con elementos, digamos, do máis natural, do máis común e do máis propio de Galiza. No caso de Merlín e Familia, que quizáis a obra máis coñecida e máis lida de Álvaro Cunqueiro, pois realmente son unha serie de relatos conectados por uns personaxes que se repiten en cada un deses relatos, non? Entón o narrador principal é Felipe de Amancia, xa vello, que no seu momento foi criado de Merlín, que vive Merlín, como todos sabemos, é un personaxe, un mago da materia de Bretaña, que Cunqueiro sitúa nas terras de Miranda, no norte de Lugo, non? Entonces, en cada capítulo que ocorren son, digamos, a mesma estrutura, personaxes que chegan, persoas, digamos, extraordinarias, unha serea grega, unha princesiña de prata, etc., que chegan a Merlín e que lle piden solución, digamos, aos seus problemas. Merlín, como é mago, pois, e é sabio, ademais, acaba solucionando estes problemas. Realmente non é unha novela ao uso, senón que é, digamos, como unha serie de relatos que teñen como elementos de unión o personaxe de Merlín, o personaxe Felipe de Amancia, que é o narrador, e incluso a muller de Merlín, que é Xinebra. As Crónicas do Sochantre é unha, digamos, unha temática de ultratumba. O Sochantre, para quen non o saiba, é como o sustituto do chantre. O chantre ven sendo o director dun coro dunha catedral, non? Entón, máis ou menos a historia é o Sochantre de Pontivy, na Bretaña francesa, vai a un enterro, cantar a un enterro, e vai nunha carroza. Nesa carroza, tanto cocheiros, cabalos, como os personaxes que van nesa carroza, están mortos. Entón, realmente, toda a historia se trata destes personaxes que lle contan o Sochantre cales foron as circunstancias da súa morte, na maioría dos casos dramáticas, e porque non descansan en paz, non? Ao final acabase representando unha peciña de teatro que é a función de Romeo e Xulieta. E despois a outra obra que sería Se o vello Sinbad volvese ás illas, que tamén utiliza un personaxe mítico das Mil e unha noites, o Sinbad, que o sitúa na terra de Bolanda. Este personaxe xa vello, un mariñeiro vello, ten nostalgia do tempo pasado e dedícase, digamos, a ensoñar ou a crear historias ou a fabular sobre o seu pasado. En canto ao teatro de Cunqueiro, habría que dicir que no ano 1974 se publica Don Hamlet e tres pezas máis, que serían, por un lado, A noite vai como un río, Palabras de véspera e a función de Romeo e Xulieta, como xe dixen antes, aparece en as Crónicas do Sochantre. A máis importante é, digamos, o incerto señor Don Hamlet, príncipe de Dinamarca, que é unha reelaboración, unha recreación do mito de Hamlet, o personaxe shakespeariano. Outro autor importantísimo, e desde logo para min o máis sobranceiro, é Álvaro Cunqueiro, Blanco Amor. Blanco Amor nace en Ourense. Novo, xa moi novo, marcha a Argentina. Na preguerra publica obras de poesía, pero realmente, digamos, estes poemarios de Blanco Amor da preguerra quedan escurecidos pola narrativa extraordinaria de posguerra. A primeira obra que publica, a primeira novela, é Asmorga, unha obra extraordinaria considerada polos expertos non só unha das mellores obras da literatura galego-española, senón europea. É unha obra que ten moitos elementos do que será a nova narrativa galega,
e contanos a historia de tres personaxes, de tres homes dos baixos fondos, marxinais, que acaban en traxedia, acaban morrendo. É unha obra innovadora porque só coñecemos, digamos, a versión do único sobrevivinte, que despois ao final acabarán morrendo, Cibrán o castizo. É tamén moi innovadora a técnica de narración, porque estamos ante un interrogatorio e nos non coñecemos as palabras do xuiz que está interrogando a este mozo, e simplemente hai unha liña, pero polas respostas podemos intuir as preguntas. É o que se chama, digamos, unha técnica telefónica. Tamén hai unha reducción temporal e toda a obra se desenvolve, digamos, nos barrios marxinais de Auria, que é un espazo que aparece constantemente nas obras de Blanco Amor. Os Víos Bardos é un libriño de 7 contos, de 7 relatos, protagonizados por nenos e adolescentes, algúns deles titulados A Rasadeira, que é o primeiro de todos eles, ou O Encalatro, O Noxo, Bartomeu e os Víos Bardos, etc. É unha das grandes novelas de Blanco Amor que é Xente ao lonxe. Xente ao lonxe é unha obra extraordinaria, é unha obra que algúns tamén a definen como unha técnica cinematográfica, é dicir, unha especie de funil ou de embudo, non? É dicir, cando empeza a obra, o que nos fai Blanco Amor é, de alguma maneira, falar dos distintos personaxes, aparecen ata 170 personaxes na obra, e pouco a pouco vaise centrando nunha familia, na familia da Servillar, non? É unha familia de obreiros e sindicalistas que acaba tamén, non dunha maneira tráxica, pero intuimos a traxedia, non? Ele é digamos, un militante sindicalista que acaba na cadea, está a piques de morrer, a obra empeza cando nace este irmán pequeno, o Alberte. Os personaxes principais son o Suso e a Evanxelina, tamén a súa irmá, e realmente hai moitos elementos tamén da nova narrativa galega, que é unha, digamos, unha tendencia narrativa que se encadra tamén entre o ano 54 e o 71, do multiperspectivismo, digamos, ainda que hai un narrador principal, que é o personaxe de Suso, vemos que vai como vai evolucionando, vai madurando, e tamén o personaxe de Evanxelina, que é a súa irmá, e quen remata a obra cunha carta, non? Tamén utiliza a técnica epistolar. É unha obra extraordinaria, aquel que queira ler, eu diríalle que é moi difícil entrar nela, pero realmente así que se centra na familia da Servillar, da Severa, de como este neno, das súas vivencias, do coñecemento, digamos, da loita sindicalista, da loita obreira, etc., quedará prendado dunha obra extraordinaria. Outros grandes narradores de posguerra é Neira Vilas. Neira Vilas naceu en Vila de Cruces, na Estrada, tamén moi novo emigrou, e foi o autor dunha obra emblemática traducida a moitos idiomas e coñecida por todos os galegos, que é Memorias dun neno labrego. Esta obra, protagonizada por Balbino, contanos a historia dun neno na aldea que vive baixo a opresión da igrexa, opresión da escola, e digamos, nun ambiente de miseria, de atraso, de pobreza, que ten que combinar o traballo agrícola ou labrego coa asistencia á escola, etc. E que xunto con outras obras como Aqueles anos do Moncho ou Cartas a Lelo constituen o que se chama o ciclo do neno. Outras obras de Neira Vilas serían A muller de ferro, Xente no rodicio, ou incluso obras que están situadas no fora, que están situadas no exilio, que están situadas na emigración, Camiño bretemoso, Historias de emigrantes, Remuiño de sombras, Tempo novo, etc. E xa para rematar, simplemente falar dunha nova tendencia narrativa que se inicia no ano 54 con a obra de Rodríguez Mourullo, que se chama Nova Narrativa Galega, que é un calco do Nouveau Roman francés, que é, digamos, un intento similar ao que pasou nas vanguardas, de renovar a narrativa. Hai unha serie de características técnicas e temáticas que se van modificar e que se considera que remata no ano 1971 coa publicación, ainda que non todo o mundo concorda coa mesma obra, pero máis ou menos as referencias que se dan é Adiós María de Xoano Torres no ano 1971. Aí incluiríamos obras de Méndez Ferrín, como Percival e outras historias, O crepúsculo e as formigas, A orella no buraco, de María Xosé Queizán, obras de Carlos Casares, como O vento ferido, Cambio en tres, etc. Realmente estamos ante un intento de renovación da narrativa galega, tanto da técnica como da temática, non? Pasamos do que era tradicionalmente un narrador omnisciente a un narrador testemunha, a un monólogo interior, pasamos, digamos, a unha temática máis sórdida, claustrofóbica, o ambiente e o espacio adquiren
digamos, unha significación máis simbólica, e realmente é, como xe dixen antes, un intento de crear unha nova narrativa galega. Ben, imos deixalo aquí, espero velos no próximo programa. Grazas.